6 largas redondas se cierran árboles ojo. Claro, izquierda 6 largas redondas se cierran árboles ojo. Pasar derecha menos teniendo poco sucia. Derecha 7 menos teniendo poco sucia. Por izquierda 7 más menos stop. Y ojo, ojo 75, frena mucho. Derecha 3 más freno. Ojo, frena mucho. You can stop the time, you must know that you and I we will grow up someday. Don't ask me never again what for and where doing. You can stop the time, you must know that you and I we will grow up someday. Don't ask me never again what for and where doing. Boas tardes, Marcos Couto na subida a Vigo. Todas as carreiras que levas feito con moita espectacularidade, moito ritmo, pero aquí salíchete da carretera, contanos, que tal? Ben, a experiencia ben, a subida moi ben. Estuvimos todo o fin de semana probando cousas no coche, gomas e tal. Pero bueno, nesta última manga, pois, ao final salíme. Estaba forzando un pouco a maquinaria. Bueno, cosas que pasan das carreiras. Contanos un pouco ese detalle que che pasou o motivo polo que te descentrache. Nada, viña descentrado porque antes do rasante, na zona casi da saída que había, pois saleume un fil que ten a visera do casco, intentei colocalo, bueno, arrancalo, e cando iba a tirar hacia fora, pois dinlle o corte corrientes, apaguei o coche, despois intentei encendelo e tal, e desde aí foi un descentrado hacia arriba e tal, nada, pois aquela curva non era para coller a velocidade que iba, e si a collín, pero non salín dela, salín monte abaixo. Moitas gracias e moita sorte nas próximas carreiras, esperemos que des reparado. A ver, moitas gracias a vos. Vale. Pues nada, listo. Venga, tío. Lately I've been feeling strange deep down inside. Something kinda hard to explain, like butterflies. Suddenly I'm only longing for the hot stuff. Something inside me tells me this is real. Now I got the vibe, tell me that's the same way you feel for me. So baby, can you feel me? Friends say that I'm crazy, that I'm just wasting my time. But you turn me on, got me longing for the hot stuff. Something inside me tells me this is real. Now I got the vibe, tell me that's the same way you feel for me. Oh yeah. So baby, can you feel me? It's my fever, only getting stronger. It's burning like a fire, baby. Cause my
Boas tardes, Tania Fraga, subida á cidade de Vigo, que tal foi para ti? Pois a verdade é que moi ben, moi contenta co resultado, xa que levaba moito tempo sin correr, e, bueno, a verdade é que con este coche nunca correra con el, e moi contenta. Tes pensado a mellor seguir correndo algunhas probas de montaña este ano ou algo de cara ao ano que ven, algún proxecto? Este ano faremos a excusa e nada máis, non hai presupuesto para máis. Para o ano que ven non tes nada plantexado? De momento non, ainda non sabemos o que vamos a facer. Moitas gracias e moita sorte. Nada, a vosotros. Ben, hasta logo. Boom, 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 boom.
Boas tardes, Álvaro Vila, dende a subida a Vigo, dende o punto de vista da organización, contanos que tal foi todo? Home, eu creo que foi bastante ben, pudo ser mellor, pero, bueno, hubo fallos na tarde de onte, algunhas averías, accidentes como de Paco Blanco que nos fixo parar moito tempo a proba, son cousas alleas á organización, pero, bueno, queda mala imaxen. Hai que mellorar cousas e seguir traballando para que esta proba pois siga sendo un referente de seguridade e siga sendo unha da mellor de Galicia, pero cada día temos que poñer un poquinho máis e iso, e seguir loitando para sacar adiante. O presupuesto e todo, xa supoñemos que estades traballando de cara xa ao ano que ven, non? Acaba unha subida e xa empezades ao seguinte ano. E, bueno, efectivamente hai personas traballando no ano que ven e, bueno, a ver como se encara de cara á próxima temporada. Por suposto, está moi difícil conseguirlo. Este ano tuvimos un 60% no recorte, por suposto, e po ano pensamos que ainda pode ser incluso peor, non? Os colaboradores non poden axudarnos, xente que o ano pasado nos daba 300 euros por publicidade, este ano nos daban 60 ou nada. Entonces, pois, tiramos prácticamente con cartos, con inversións nosas, recuperamos con subvencións, pero de entrada tuvimos que poñer cartos para poder sacar a proba adiante e, bueno, pagar os pilotos, os premios, pagar o material que se gastou e bueno, agora co subvención do Concello, de Diputación e bueno, a entidade local menor de Bembrive esperemos sacar a proba adiante. Moitas gracias e esperemos que esta proba siga transcurrindo o resto dos anos. Moitas gracias e esperemos iso. Gracias a vos.